E hoxe en Clave Social falamos do Día da Saúde Mental. Este ano 2025 se celebra este venres. Ademais, vai haber un acto moi especial aquí, ubicado en o Burgo cunha andaina polo paseo, pero será mellor que non lo conte Chema Eparraguirre, que vostedes coñecen ben. Temos falado moitas veces con ele, a persoa que ademais coordina o centro que apenta en o Burgo, o psicólogo do Centro de Rehabilitación Psicosocial e Laboral Sara Vázquez, que está xunto a servizos múltiples. Chema, que tal? Moi bons días. Hola, moi bons días, Fran. Benvido a Radio Culleredo a comentar un pouquiño esa efeméride que non debemos deixar de conmemorar, porque se trata de dar visibilidade ao tema da saúde mental, que sempre é necesario, non? Pois sí, efectivamente, este ano se cumplen 33 anos dende que se estableceu o día 10 de outubro como o Día Mundial da Saúde Mental. Nós como todos os anos imos facer unha serie de actividades para dar un pouco máis de visibilidade, que xa o facemos todo o ano, de feito, dunha maneira moi importante na tertulia que temos aí en Radio Culleredo e con outros socios, pero o día 10, en toda esta semana, de feito, intentamos facer algunha cousiña para dar maior visibilidade á problemática da saúde mental, non? Chema, é unha pregunta evidentemente que te terán feito mesmo tamén nós aquí moitas veces, pero por que é necesaria esta visibilidade? Quizáis non lle damos á sociedade a suficiente importancia, non atendemos e prestamos a suficiente atención e temos a suficiente información sobre a problemática da saúde mental? Pois eu creo que hai varias razóns polas que hai que insistir constantemente no tema da saúde mental. A primeira e máis importante é que ninguén está libre en algún momento da súa vida de padecer algún problema da saúde mental. E moitas veces, todo o que está aparellado a problemas relacionados coa mente, co cerebro, cos comportamentos, despertan un medo e un rexeitamento, incluso social, que non o despertan outro tipo de doenzas, non? Máis físicas. Entón, eu creo que é importante insistir na necesidade de ter un bo cuidado da nosa saúde mental, en xeral, non? Para toda a poboación. Especificamente, nós, dende a PEN, traballamos coa enfermedade mental grave e crónica, que digamos que son enfermedades que poden chegar a ser moi incapacitantes se non están ben tratadas con un bon seguimento médico, non? Entón creo que é importante isto, porque todavía, a día de hoxe, aínda hai moito estigma, hai moita estigmatización, hai certo rexeitamento, certo temor por ignorancia, con respecto ás enfermedades mentais graves, por un lado, e por outro lado, aínda que isto cambiou algo, pero todavía debería de cambiar máis con respecto ao que é a saúde mental de toda a poboación, non? Que creo que isto sí que é importante, non? Decir así por dar algún dato, non? Que nos sitúe no contexto, que unha de cada 4 persoas vai ter un trastorno mental ao longo da súa vida. Isto son estadísticas que están moi validadas, non? Isto é moita xente que non é algo que este predeterminado, que digas, eu estou libre desto, non? Porque na miña familia nunca houve problemas deste tipo. Calquer persoa pode nun momento determinado verse no mundo oscuro da depresión, na angustia da ansiedade ou de outras enfermedades máis graves, non? O 12,5 dos problemas de saúde actualmente teñen que ver con trastornos mentais. E isto é unha cifra maior que as do cancro, por exemplo. Quero dicir que a porcentaxe de problemas de saúde mental é moitísimo máis grande do que a xente pensa. E moitas veces intentamos non ver esta situación porque nos xenera certo medo, certa angustia, e porque vai apareixado moitas veces o tema da problemática da saúde mental con comportamentos que non somos capaces de descifrar con claridade, non? Todo o mundo sabe cando lle doe a barriga ou cando non respira ben, cando a mente non funciona ben, moitas veces xenera moita incomprensión, non? Por exemplo, algo común como é a depresión, xenera moita incomprensión, o de ver unha persoa que lle costa levantarse da cama, que lle costa tal, ás veces o seu entorno non entende isto, non?
eu creo que sí que temos que facer este traballo de concienciación, máis aínda coas enfermedades mentais graves, non? Que xeneran un rexeitamento grande, porque moitas persoas pois só teñen un acercamento a enfermedades como a esquizofrenia por algunhas noticias que saen nos medios de comunicación, pois de persoas que non están tratadas e que igual pois cometen algún crimen, algún delito luctuoso, e a xente se queda con eso, non? Cando en realidad a realidade é outra, ti ben o sabes, porque o ves aí cada 15 días, non? Precisamente este descoñecemento, esta falta de información, este medo, este converter a saúde mental e a enfermedade mental, máis correctamente, parece que un tema tabú, evidentemente o único que fai é xenerar problemas, esa estigmatización. Como se soluciona? Aparte de con información e falando claro das cousas, ti o decías moi ben, aquí en Radio Culleredo temos pois unha sección, unha tertulia na que pois queda claro pois esa cotidianidade das persoas que teñen unha enfermedade mental, que non deixan de ser persoas que teñen simplemente eso, unha enfermidade, pero persoas como outras calqueras. Pero o mellor, educación, falar coa infancia, cos nenos e nenas, facerlles, digamos, normalizar o tema da enfermidade mental xa dende primeiras edades, para que de algún xeito sexa unha cosa normal da que hai que falar, non? Sí, mira, eu nesto teño reflexionado moito. Penso, por exemplo, que está moi ben, non? Que moitas veces nas escolas pois fan clases de educación vial, son moi importantes para que os nenos sepan moverse polo entorno, sepan respetar as señales, non entendo por que non hai algunha asignatura ou dentro de algunha asignatura, pois algún módulo que traballa a saúde mental e a saúde emocional. Eu creo que isto se debería traballar nas escolas tamén. É importante que formemos os nenos, que lles demos ferramentas para cuidarse a nivel de saúde mental. No mundo, cerca de 800.000 persoas se suicidan cada ano, son persoas de entre 15 e 29 anos. Quero decir que a taxa de suicidios na xente nova non deixa de aumentar cada ano. Eu creo que debemos de poñer o foco tamén na educación na escola, e de educar na saúde mental, especificamente, non? E outra maneira, pois, de combatir a estigmatización que hai con respecto ao colectivo da enfermedade mental, eu creo que é o de cambiar as etiquetas das enfermedades por nomes propios, que é un pouco, por exemplo, o objetivo que temos a tertulia de APE, non? Aí non está falando unha persona con esquizofrenia paranoide, está falando unha persona con un nome, con os apelidos. O de poder poñerlle cara á enfermedade, a cara real, non? A cara da normalidade, eso é unha ferramenta moi contundente, moi poderosa para combater o estigma social que hai. E eso sería pois un xeito de prevención, porque acabas de mencionar varios datos que a mí me preocupan, evidentemente, o tema de, non sei se decir aumento ou simplemente o prevalencia do que é a enfermedade mental na xente nova, ou problemas que poden levar mesmo ata a tentativas de suicidio. Neste caso, falando por sectores de poboación, tendo en conta que, como xa decías, pois está claro que na mocidade pois hai aumento, non, de problemas de enfermedade mental, se pode decir que hai causas determinadas que poden contribuir a poder ter problemas de saúde mental, a poder chegar a estar a sufrir unha enfermedade mental? Hai algún tipo de cultura de saúde mental que se poda, ao mellor que se poda promover para evitar estos casos? Bueno, a ver, unha das cousas que preocupa moito, pois dende logo é o consumo de tóxicos que poidan afectar, non, ao cerebro, a mente, que moitas veces pois a xente nova pois experimenta con consumo de determinadas sustancias e que poden ter unhas consecuencias moi graves, non? Sobre todo se a persoa ten unha certa predisposición pois a desenvolver unha enfermedade mental, pois o feito de consumir determinadas sustancias psicotrópicas pois sí que pode
sí que pode ser un disparador. Ese sería unha das posibles causas nas que habería que incidir. Outra delas, a relación dos adolescentes e dos nenos co entorno digital, non? Creo que aí tamén hai que facer un traballo duro de educación nas escolas, porque bueno, pues están moitos dos nosos cativos están expostos a situacións que veñen do mundo digital, das redes sociais, que poden afectar gravemente ao desenvolvemento da súa personalidade. Non fai falta falar do bullying, que é algo que sempre existiu, pero que agora pois é permanente, non? Porque antes a xente que igual pois sufría o bullying no colexio, evidentemente era no colexio, e iso é duro, non? Pero non deixaban de ser unhas horas ao día. Agora, co tema das redes sociales e da importancia que teñen para os adolescentes, non? Estar nese mundo, socializar nese mundo, pois eso se pode convertir en unha tortura de 24 horas. Quer dizer, hai cousas da nosa sociedade que favorecen o que pode haber maiores problemas de saúde mental. Tamén é verdad que hai máis detección desta problemática, sobre todo porque, se puso moito foco na saúde mental despois da pandemia, probablemente agora se detecten máis destas situacións que antes, o co levou, non? Porque se detecta, se pode intervir en temas de depresión, de ansiedade, de outras enfermedades que poden ter a xente nova, non? Pero sí que creo que hai eses dous aspectos que acabo de comentar, habería que incidir máis contundentemente nas escolas, na familia e na sociedade en xeral. O feito de que falemos de todo isto, que divulguemos, que sensibilicemos e que normalicemos o tema, é dicir, que poñamos un pouco con información á xente, con información clara e exacta, precisa sobre as enfermedades, pode dar lugar primeiro á prevención e logo tamén a desbotar mitos. Decías ti, me gusta moito, non? Lóxicamente, o feito de que teñamos aquí na emisora unha tertulia que axuda moito, digamos, a coñecer máis, non? O día a día de persoas, usuarios do centro e que padecen enfermedades, tamén nos leva un pouco a preguntarnos polo día a día, ese descoñecemento que moita xente pode ter do que un día a día nun centro como o voso, como se traballa con persoas que teñen unha enfermedade mental. Imagino que, primeiro, para desbotar un mito, é dicir, vamos pensar que a enfermedade mental é algo irreversible, un muro que vai estar aí toda a vida, como se non se poidera tratar, e non é verdade, non? Bueno, primeiro, decir que dentro das actividades desta semana, pois estamos dende o luns, temos o centro aberto a todo o que quera visitar, son as xornadas de portas abertas, xa pasou por aquí xente que estaba, por casualidade, en usos múltiples co tema das escolas municipais, puxemos unha mesa diante da Casa Rosa e xa entrou xente a ver un pouco o que o día a día do centro, non? Que eu creo que eso tamén é unha cousa que quero invitar dende aquí ao que se quera pasar, estaremos encantados de ensinarlle o centro e as cousas que facemos. E, efectivamente, o traballo diario, o traballo diario vai depender un pouco de cada persoa, non? Aquí intentamos facer unha atención individualizada. Está claro que as necesidades, quizáis dunha persoa de 50 e pico anos, que leva moito tempo sen traballar ou que ten un deterioro cognitivo máis importante, non vai ser a mesma que a de unha rapaza de 20 e poucos, que desenvolve unha enfermedade con hai pouco tempo e que ten outro recorrido, non? Quizáis máis orientado á rehabilitación laboral. Entón, un pouco nos aquí intentamos o primeiro, detectar ben as necesidades que ten a persoa que entra pola porta, dicir que as persoas que veñen aquí ao centro son derivadas dende a unidade de saúde mental, normalmente do Portávego, xente que ten un diagnóstico psiquiátrico e que ten unha medicación e unha estabilidade clínica e un tratamento, non? Un tratamento adecuado, porque unha das cousas que me chama moito a atención da enfermedade mental é que entre o 35 e o 50% das persoas que teñen unha enfermedade ou non reciben tratamento ou o tratamento que teñen non é o axeitado, non? Isto son números como moi preocupantes, non? Nós traballamos coa parte deste porcentaxe que sí que teñen un tratamento e que teñen un tratamento axeitado.
o cal nos permite pois ir recuperando habilidades que por mor destas enfermedades se perderon, habilidades sociais, de relación, de rutinas, de horarios, un pouco tendentes pois a estabilizar emocionalmente a persoa, a partir de aí, dentro do itinerario que ten cada un dos que entra por aquí, pois haberá xente que o seguinte paso a estar aquí no centro pois será sair de él pois para formarse, para facer cursos de formación, un pouco intentar reincorporarse ao mercado laboral, non? Que creo que é unha ferramenta rehabilitadora moi importante do traballo. Con outro perfil de persoas que veñen aquí, pois quizáis o obxectivo máis sexa o de manter pois unhas rutinas, de manter unha estabilidade clínica, non? Por medio das actividades que facemos aquí, pois bueno, aquí hai actividades moi diversas, dende actividades deportivas, actividades de psicoeducación, para que a persoa aprenda a manexar a súa enfermidade dunha maneira máis correcta e identificando, ademais, os factores persoais que a diferencian de outras, non? Porque moitas veces podemos ter 3 persoas con esquizofrenia paranoide, en cada persoa a enfermidade pois se desenvolve dunha maneira moi diferente, non? Entón, que a persoa saiba identificar pois eses aspectos particulares da súa enfermedade, pois permite que teñan un mellor autocuidado, non? Que eu creo que é moi importante. Actividades, como decía antes, pois esas serían as psicoeducativas e outro tipo de actividades pois máis encamiñadas pois a preparar as persoas pois a salida ao mundo laboral. É moi importante para nós participar na vida social da comunidade. Isto é algo que lle damos moitísima importancia. Non queremos que a Casa Rosa sexa un gueto no que este a xente con enfermedade mental escondida, non? Intentamos ir afora, bueno, de feito, esa é outra das razóns polas que facemos a tertulia, e outras moitas actividades, pois, por exemplo, vamos a un club de tenis en Cambre, onde facemos actividade normalizada, de pádel, de tenis. Bueno, tentamos facer cousas na Cea da Man, nas piscinas, tamén vamos aos viernes a facer piscina ali, pois, dentro dun entorno pois, como calquer outro cidadano, non? Aproveito tamén para anunciar que este venres pois faremos unha actividade aberta a todos os ciudadanos, que vai ser unha andaina que faremos pois polo Paseo Marítimo do Burgo. Outra das actividades esta moi específica nas que tentamos ser partícipes da vida da comunidade. Eu creo que eso é moi importante. A partir de que hora facedes a andaina do venres? Pois a andaina do venres empezaremos ás 11:30 e a saída vai ser dende o Botánico. Ali diante do Botánico se leerá un manifesto que hai común dentro do que é Saúde Mental España, que é o organismo que agrupa a todas unha confederación que agrupa a todas as federacións autonómicas de enfermedade mental. Leeremos un manifesto e a partir de aí, a partir das 11:30, pois comezaremos unha andaina polo Paseo Marítimo do Burgo, que queremos animar a todo o mundo a que se achegue, vexa un pouco na realidade o que eu estou contando agora aquí pola radio. Pois que mellor que achegarse outro xeito de abordarse, de achegar un poquinho a enfermedade mental, pois acercar a poboación xeral ás persoas con esta problemática, porque é unha problemática que nos pode afectar a todas e todos. O Día da Saúde Mental, que se celebra aquí en Culleredo con esa andaina, e que contra o que traballan precisamente durante todo o ano en APEN. Ademais, esta mesma semana imos ter precisamente unha tertulia na que esperamos os usuarios e usuarias habituais, e a Chema Parraguirre, o psicólogo que é responsable deste Centro de Rehabilitación Psicosocial e Laboral, Sara Vázquez, a antigua Casa Rosa, a sede de APEN aquí na comarca. Chema, moitísimas grazas por atender a chamada Radio Culleredo, como sempre, e moito éxito coa campaña deste ano. Gracias a vos, que estades sempre apoiando aí a tope. Nós estamos encantados de colaborar e de participar con Radio Culleredo, e nada, por despedirme, pois volvo a invitar a todos os ouvintes a que se acheguen o venres a andaina ás 11:30 no Xardín Botánico do Burgo. Moitas gracias, un saúdo. Saúdos.